loita continúa, presas a rúa, a loita continúa, presos a rúa, a loita continúa. Estamos fartas de ser unha colonia, estamos fartas de ser unha colonia. Non pode ser, non pode ser, obreiros nas cadeas e corruptos no poder. Abaixo os muros das prisións. Non detiveron a Carlos, a Xurxo, a Diego e a Héctor porque sexan terroristas. Os nosos compañeiros nunca provocaron temor entre o noso povo, que en cambio sí ten medo dos banqueiros ladróns, dos empresarios esclavistas ou dos políticos vendepatria. Non os perseguiron e procesaron por representaren un perigo para a sociedade, xa que se por algo os coñecemos e pola súa entrega enorme e generosa á causa galega, a construcción dun país no que o noso povo poida vivir libre e feliz. Non, nen sequera os encarceraron porque, como gustan de decir, ao povo galego lle repugna a violencia, porque de ser así, terían que encerrar na máis profunda das prisións aos mercenarios cobardes que disfrutan aterrorizando, extenuando e golpeando galegos nas dependencias da Dirección Xeral da Guardia Civil en Madrid. Digámoslo alto e claro, a única razón pola que o Estado prende militantes independentistas é porque estes representan un obstáculo perigoso para os seus plans de destrucción nacional, porque son un convidado incómodo no festín de corrupción e crime que a España dos Botín e dos Borbón, no que as galegas e galegos só nos queren como mão de obra servil e barata. Compañeras e compañeiros, vivimos tempos duros e os que se aveciñan preséntanse peores. España e o capitalismo que alimenta a funde no océano da crise e como no Titanic, os poderosos pretenden salvar as súas vidas e o seu estatus pasando por cima do povo e lanzando contra el os seus guardiáns armados. A eliminación dos dereitos sociais que nos levou décadas de luita a conseguir e o retorno ao fascismo cru e nu dun Estado que nunca acreditou na democracia. Son dúas faces da mesma moeda. Como nos mellores tempos da luta antifranquista e da resistencia popular, a solidariedade valente, o esforzo compartido, o traballo en común e a acción decidida son as mellores ferramentas que, con nós, galegas e galegos, contamos para non sermos máis víctimas dun poder que só nos considera escravos ou inimigos. Ergamos o puño de irmandade da luita en honor a Carlos, a Xurxo, a Diego e a Héctor. Estendamos a nosa solidariedade e o noso cariño a todas e todos aqueles que sofren a represión e a persecución española. E veremos xuntos. Viva Galiza ceiba e socialista! Viva! Viva a luita galega! Viva! En antes mortos que escravos! A luita é o único camiño! A luita